siento un poco raro porque acabé de llegar a esta ciudad, no conozco a nadie, pero al final ya conozco a Elena y ya no me siento raro, ya me siento muy bien, muy bien, muy bien. Es mi hermana, ya me parece que es mi hermana, somos de familia. Coñecer a Met para mí supuxo moitas cousas. O que máis me gusta del é o seu optimismo e a súa sonrisa presente. Me gusta que me recorden que é unha boa actitude na vida, non? Non sei, eu sempre cando tuve algunha dificultade ou algo, me gustou moito contar con xente ao meu redor e por eso me gusta tamén formar parte da súa vida e poder axudar cando el o necesite. Me fai feliz saber que podo ser útil para el.